estarán en marzo, pero creo que é moito mellor que este e que despois todos sexan problemas ou todos sexan trabas. Ninguén pode estar representado, pero é necesario, porque non sabemos poñer que, pois, en vez de ser a que dea a información despois a cada unha, temos que facilitar a vida para que sexan evaluar que axuda é a que máis me interesa. Ahora, aí estamos, na xestión que me fan, que facemos nós, pero eu que todos os nosos proxectos van a ser revisados. O fin destes orzamentos non é outro máis que maior calidade de vida para os galegos e para as galegas, e esa maior calidade de vida pois supón ter fogares máis cálidos durante o inverno e fogares máis frescos durante o verán. E iso só se consigue pois con unha boa envolvente, só se consigue con unha boa carpintería e só se consigue tendo eficiencia enerxética. Por lo tanto, perseguimos chegar a un total de 16.000 familias en Galicia con estes orzamentos, pero tamén seguir dinamizando o sector, de maneira que haxa máis postos de traballo e que manteñamos xa os existentes. E o cálculo que facemos dende a Xunta de Galicia é pois uns 17.000 postos de traballo que vai a necesitar Galicia para seguir o ritmo que nos está marcando Europa, que ten un ítem para estes orzamentos que é o ano 2026. E isto todo ten que ir avalado e amparado pola eficiencia enerxética. Esa eficiencia enerxética que supón unha mellor calidade de vida, pero tamén un menor consumo. E tamén optar pois, por esas enerxías limpas que son fundamentais e que van a supoñer unha disminución de unhas 65.000 toneladas de emisións de CO2 si somos quen de que estes orzamentos que teñen que mobilizar alo menos 360 millóns de euros os poidamos xustificar e certificar en tempo e forma.